Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan. Saúdos, que tal? Como están? Sexan benvidos a un novo programa deste Somos Capaces. Durante os vindeiros minutos temosles preparados moitos contidos e moitas voces protagonistas. Así que, por favor, acompáñennos nunha nova edición deste Somos Capaces. E comezamos este Somos Capaces coñecendo máis e mellor as actividades que se desenvolven dentro das distintas áreas que ten Cogami. Unha delas, a área de traballo social, faise fundamental para as persoas que chegan por primeira vez a esta entidade. Así que, como lles digo, na seguinte reportaxe imos a coñecer máis e mellor a que se dedica e como traballan dende a área de traballo social de Cogami. A área de traballo social de Cogami é unha das primeiras en actuar cando un novo usuario chega a esta organización. Aquí traballan 13 traballadores e traballadoras sociais que desenvolven unha labor coordinada con outras áreas. Os obxectivos da área están encamiñados a promover o cambio social e a conseguir o empoderamento e a participación plena e activa das persoas con discapacidade en todo o eido social. A área de traballo social ofrece varios servizos, un de información, asesoramento e orientación para resolver calquera dúbida ou consulta. Así mesmo, tamén ofrecen un servizo de intervención social que abrangue varias áreas, todo para conseguir a inserción laboral das persoas con discapacidade. Temos a área de emprego, pero a área de traballo social é un aliciente tamén importante á propia área porque traballamos de forma común e buscando resolver, dar unha serie de respostas ás necesidades que teñen as persoas. A veces para traballar e para conseguir ese traballo primeiro hai que traballar outras cousas, que a persoa teña transporte adaptado para poder acudir a ese traballo, adquisición a veces de habilidades e de competencias para poder levar a cabo ese traballo, é dicir, un traballo coordinado entre, neste caso, a área de emprego, de formación e de traballo social. A área de traballo social é unha área moi dinámica, cando a situación o require, realizamos visitas domiciliarias, acompañamentos a persoas, a veces ao xulgado, a servicios sociais, temos coordinacións continuas, con servicios sociais, con educación en casos de menores que teñen dificultade de acceso á educación pública por falta de transporte adaptado, de cuidadores nos centros, de persoal de apoio, en temas de muller, de violencia de xénero, a muller con discapacidade, que tamén é un tema bastante importante que está en auge, ademais, temos aí un traballo importante fora do que é da propia oficina de acompañamentos, de visitas domiciliarias e traballo fora. Nun primeiro momento, dende esta área de servizo social, ofrecen información sobre a entidade e sobre todos os servizos que esta ofrece. Logo, se a través dunha escoita activa, a persona nos expón a súa problemática, as súas dúbidas, as súas preocupacións. Facemos entón unha análise da demanda e procedemos a ofrecer alternativas e solucións dun modo interdisciplinar. En Cogami traballamos dun modo interdisciplinar. Isto quere decir que, por exemplo, imagínate, unha persona chega a Cogami e fainos unha consulta relativa á accesibilidade ou barreiras arquitectónicas e a derivamos entón aos profesionais técnicos da área de accesibilidade. Tamén xestionan a área de atención social. Neste servicio se lle realiza un proxecto de intervención social individualizado. En que consiste este proxecto? Consiste en, xunto coa persona, obviamente, marcar unha serie de obxectivos a conseguir, unhas actuacións a realizar de cara a mudar unha situación, a solucionar unha problemática, a capacitar ou a empoderar a
a persona. Dende esta área tamén xestionan o servicio de asistencia persoal, do que actualmente se benefician 65 persoas en toda Galicia. Este servicio consiste na contratación de un ou varios asistentes personales para prestar apoio á persona en situación de dependencia durante un número determinado de horas para a realización das actividades básicas da vida diaria. O asistente personal, que lle chamamos así coloquialmente o AP. O AP é un profesional que pode ser tanto home como muller, que apoia a persona para que esta poda ser o máis autónoma e independente posible na realización do seu proxecto de vida. Por exemplo, as tarefas que realizan os asistentes personais son variables en función sempre das necesidades de cada quen, de cada persona. Esta área tamén xestiona un servizo de sensibilización e concienciación coa discapacidade que se materializa con charlas informativas e formativas, xornadas e campañas de prevención de lesións medulares. Ademais, existe unha rede de voluntariado da que forman parte unhas 600 persoas en toda Galicia e coa que colaboran habitualmente 132 voluntarios. A rede de voluntariado de Kogami funciona desde finais de 2001. Tamén podemos destacar 3 grandes bloques no que é o voluntariado, o acompañamento e apoio a persoas con discapacidade, dentro, fora do domicilio, en centros en talleres formativos. Despois, outro bloque sería a sensibilización e concienciación en temas de discapacidade. Estas charlas das que vos falaba moitas veces nos apoiamos nunha persona voluntaria que conta a súa experiencia, sobre todo nas charlas de lesión medular. E despois formación básica en voluntariado con persoas con discapacidade. Unha parte do voluntariado de Kogami é europeo, dirixido a mozos e mozas de entre 18 e 30 anos. Del forman parte estas dúas mozas chegadas de Rumanía e Bélxica, que na actualidade axudan en todo o que precisen os usuarios de Kogami. Nosotros somos voluntarias del Servicio Voluntario Europeo. Estamos viviendo aquí en Santiago desde octubre. Y seguimos aprendiendo español y un poquito de gallego. Ahora estamos conociendo la asociación en situaciones. Por ejemplo, hay talleres de información para jóvenes y mujeres con discapacidades sobre sexualidad, buscar un empleo, confianza. Hay acompañamiento individual. Hay también centros de día por personas con discapacidades. En Kogami hay voluntarios de Galicia también. Ellos nos ayudan a nosotras, por ejemplo, conociendo la ciudad, practicar el idioma, nos recomiendan diferentes actividades de tiempo libre. Con elas está habitualmente Lolita, unha voluntaria da área de traballo social de Kogami que as acompaña a coñecer a cidade ou lles ensina o noso idioma. Para Lolita, a área de traballo social é unha área estratégica e fundamental para apoiar as persoas con discapacidade. Teño que dicir que sin ese campo da área de traballo social non se poderían lograr moitas cousas que na actualidade estamos disfrutando, como dudas, preguntas. Lolita leva xa uns anos de voluntaria e non pode ter máis ca palabras de agradecemento para esta área de traballo social. É como un traballo invisible, pero é moi importante, co cual hai que sacar esa invisibilidade e poñerlo invisible. Eles realmente son o eixe de que nos... porque temos dúdas de todo, de accesibilidade, de como gestionar, de como avanzar. Non estaríamos onde estamos hoxe, eu, por suposto, porque estaría aquí. Co cual debemos de facer que iso se reconoce, que sepan que é a xente que traballa nunha área de traballo social. Así as cousas, a área de traballo social é un dos eixos e pilares fundamentais do traballo diario de Kogami, un traballo que hoxe quixemos coñecer e agradecer neste Somos Capaces.
Continuamos con máis contidos neste Somos Capaces e agora queremos seguir coñecendo esa rede de centro de recursos que Cogami ten espallada por toda Galicia. Desta volta achegámonos a Tabaldo de Ubra para coñecer o Centro de Recursos Niveiro. Ali estivo a nosa compañeira Sara García. Hoxe chegámonos a Tabaldo de Ubra para coñecer máis sobre este Centro de Recursos Niveiro, un centro que acoden de luns a venres preto dunha trintena de persoas con discapacidade física e intelectual para facer aquí multitude de actividades. Pois xa estamos aquí dentro deste centro, estamos con Miriam, que é a súa coordinadora. Ela vai nos a contar, Miriam, moi bo día, as características que ten, as funcións que ten este tipo de centros. Contanos un poquinho. Pues nosotros estamos en el Centro de Recursos de Niveiro, que estamos en el rural, y la característica principal de los centros de recursos es que aglutinan todos los recursos a los que pueden tener acceso las personas que aquí vienen. La diferencia con el urbano es que hay menos, por lo tanto tenemos que intentar aglutinar y aprovechar de la mejor manera posible. Cantas persoas agora mesmo están participando en algunha das actividades deste centro de recursos, Miriam? Ahora mismo tenemos 28 personas, pero en realidad tenemos cabida para 40. Tenemos dos centros diferentes, centro de día y centro ocupacional, y cada uno de ellos tiene autorizadas 20 plazas, pero tenemos ocupadas 28. 17 en centro ocupacional y 11 en centro de día. Y a mayores de eso complementamos el servicio con una vivienda tutelada que tenemos en el pueblo. Estamos nunha das aulas que se están facendo uns cursos. Fálanos un poquinho desas actividades, desas accións que desenvolvedes aquí neste centro de recursos. Pues aquí tenemos un programa de formación de adultos, tema de alfabetización para las personas que no leen ni escriben y tema de ampliación de conocimientos para las que sí lo hacen. Luego tenemos los talleres ocupacionales. Aquí, por ejemplo, habitualmente se desarrolla la actividad de cuero, aunque también hacen otras manualidades, etc. Tenemos otro taller de encuadernación y un taller de huerta y vivero. Además de eso tenemos la actividad de logopedia, fisioterapia, gimnasia de mantenimiento y un programa de ocio. Y todo esto pues coordinado desde el programa de ajuste personal y social, donde se intenta adaptar las actividades, que no son más que una excusa para conseguir los objetivos que en realidad nos marcamos de manera individual con cada uno de los usuarios que tenemos. Javier, pues contanos un pouco, que actividade estades facendo agora mesmo aquí neste taller? Pois aquí estamos facendo clase de filtro. E que facedes co fieltro? Pois hacemos llaveros como aquellos lunas, estrellas, elefantes e campanas de Navidad. Todo isto cosendo, facendo cosas de costura, non? E máis marcando, recortando. E é fácil ou é difícil esta actividade? Para mí é fácil. Para ti é fácil? Faz moitos amigos aquí nas clases? Tengo montones. E que tal vos levades? Bien. Levades vos ben? Bien. Estamos nun taller de encadernación e concretamente que fan en este tipo de actividades? Ola, pois o taller de encuadernación facemos principalmente libretas e tamén preparamos material decorativo, o sea, como follas, non? Por exemplo, estes de aquí. Despois tamén facemos encuadernación, plastificación e así. Que habilidades se potencian? De que se benefician os participantes nestas actividades? A ver, potencia sobre todo habilidades manipulativas, destreza manipulativa e despois tamén un pouco pois a interacción entre eles. Bueno, Sergio, contanos, estás aquí moi concentrado, pero que estás facendo concretamente? Estou encuadrando un libro, un contillo, un cuaderno, para despois encuadernar e facer... Facer libros? Sí, libros. E isto é moi complicado, que tedes que facer? Como é o procedimento? Pois primeiro é meter os folles aquí, e despois dalle este couso e se fan os pratos. E gustache esta actividade a ti? Sí.
Cales son as que máis che gustan de todas as que fas aquí neste centro? Ecuación, gimnasia, terapeuta funcional. Félix, a ti vemoste que estás pintando, que estás facendo concretamente? Estou facendo dibujos para despois poñer nunha libreta por fora. E que tipo de dibuxos son? Teñen algunhas formas concretas ou son abstratos? Son dibujos de árboles, de corchos. Utilizas pintura para isto? Sí, pintura. E gustache esta actividade? Case todas, case todas. Pero haberá algún que che guste máis, non? Cal é? Cuero e informática. Pois estamos tamén nunha desas vivendas tuteladas coas que conta Avante. Que tipo de tarefas facedes aquí, Estefanía? A ver, aquí practicamos as actividades instrumentales da vida diaria, como pode ser pranchar ou facer a cama, barrer e incluso cociñar. El principal beneficio es relacionarse. Al final, ellos pasan aquí muchas horas, muchas de las personas, no todas, pero muchas de las personas que vienen aquí es la manera que tienen de salir de sus casas y entonces esto se convierte no solo en su centro de trabajo, sino en su centro social. Las relaciones sociales que establecen al margen de la familia, la mayoría las establecen aquí en el centro. E continuamos con máis contidos neste Somos Capaces e agora coñecemos a historia de Ramón Sestallo. El leva dende os comezos de Kogami traballando nesta entidade e con el quixemos conversar para ver como foi a evolución do movemento asociativo e tamén como foi a evolución das persoas con discapacidade no ámbito laboral e tamén no ámbito social. Como lles digo, conversamos de moitos temas con noso seguinte protagonista, con Ramón Sestallo. Ramón Sestallo é unha das persoas que forma parte de Kogami xa dende os comezos da entidade. Comezou a traballar dende o movemento asociativo que preside a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que abrangue os concellos de Muros, Mazaricos, Outes e Carnota. A Disbismur nace no ano 82 e unha das súas primeiras accións foi crear un censo de persoas con discapacidade no seu ámbito de actuación. Estamos falando do ano 82, no ano 82 non había prácticamente a xente estaban metidas nas casas, a xente con discapacidade estaba metidas nas casas, non había nas vilas accesibilidade, entonces, bueno, prácticamente o que nos costou foi, en principio, buscar, ver canta xente había. No 83 fixemos o censo porta a porta e xa fixemos contactos con 56 persoas. No 84 seguimos facendo o censo e aí xa éramos casi 100 persoas. A partir de aí, a entidade segue a traballar para intentar mellorar a vida das persoas con discapacidade, centrándose niso, nas persoas, e vendo sempre as súas necesidades. Pero, ademais dos usuarios, un punto importante do seu ámbito de actuación é a formación de usuarios e socios. A formación para os nosos usuarios e máis para os nosos socios. A partir de aí empezamos a facer formación tanto a nivel alfabetización para os usuarios como formación un pouco a carta, porque nos tiñamos claro que tiñamos que ver de montar algunha iniciativa empresarial na zona, algo que pudera crear postos de traballo na zona e que fora un produto de moita rotación. Pouco a pouco foron nacendo neste ámbito empresas encargadas de insertar laboralmente as persoas con discapacidade, unha oportunidade para os usuarios. Nos tiñamos claro que a xente ten que ter unha vida o máis normalizada posible, o que era ir, un dereito básico que era ir a un banco, a unha farmacia, a un concello, pois
non se podía. A xente que tiña cadeira de rodas, pois era imposible polos chanzos que había, polas barreiras arquitectónicas que había. Date conta que os concellos ainda estaban sin ser accesibles. Isto foi unha loita que tomamos moi forte cos 4 concellos. En eso se mellorou, as beiras das rúas tamén houve plans de accesibilidade. E, bueno, foi un pouco donde traballamos. En ese tempo, o que fixemos foi moito traballar ca sociedade, cos pais tamén, para visibilizarnos e ver un pouco que xa non pasamos de estar metidos nas casas a estar na sociedade, non? E a reivindicar os nosos dereitos, non? Ramón desenvolve parte da súa actividade laboral neste centro de recursos situado na Serra de Outes, un centro ao que a diario asisten 40 usuarios. Aquí no centro que se fai é hai un servicio de comedor, un servicio de transporte adaptado, un servicio, hai talleres prelaborales, vale? De cestería, de cerámica e viveirismo, e temos servicio de logopeda, de fisioterapia e de atención psicolóxica. En estes momentos hai 40 usuarios. Aquí os usuarios desenvolven parte das súas habilidades, como o baile, a cerámica ou a cestería. Centros de formación e recursos como estes fanse imprescindibles, sobre todo nun entorno rural. Nas zonas rurales é fundamental que haga un centro destes, porque é básico, porque é a forma de desarrollar as capacidades de cada persoa, non? Aquí se traballa con plan individualizado de cada persoa, entonces aquí vemos as capacidades que hai e a partir de aí, pois, formámolos e ao mesmo tempo hai moita xente que dá o paso ao emprego, non? Eu o que quero é que a xente con discapacidade temos capacidades. Eu o que si pido é que tanto a nivel empresarial como a nivel da sociedade pois que conten con nós para intentar facer unha vida o máis normalizada posible. Pouco a pouco foron pasando os minutos deste Somos Capaces e nós, como sempre, temos xa que ir despedíndonos de todos vostedes. Graciñas, xa o saben, pola súa atención, un programa máis e lembren que voltamos a vernos pronto neste Somos Capaces. Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan.